Eduardo Galeano, Mujeres. Na selva do Alto Paraná, as bolboretas máis lindas sálvanse exhibíndose. Despregan as súas ás negras, alegradas, a pinceladas vermellas ou amarelas, e de flor en flor baten as ás sen a maior preocupación. Ao cabo de milleiros de anos de experiencia, os seus inimigos aprenderon que esas bolboretas conteñen veleno. As arañas, as avespas, as lagartas, as moscas e os morcegos míranas dende lonxe, a unha prudente distancia. O 25 de novembro de 1960, a tres militantes contra a ditadura do Xeneralísimo Trujillo mallaronas a paus e guindáronas por un precipicio na República Dominicana. Eran as irmáns Mirabal. Eran as máis lindas. Chamábanlle as bolboretas. Na súa memoria, na memoria da súa beleza inaccesible, hoxe, 25 de novembro, é o Día Mundial contra a Violencia de Xénero. Ou sexa, contra a violencia dos trujillitos que xercen a ditadura dentro de cada casa.